tan boas estamos a ver hoxe? Xa che digo eu, todas fantásticas. Sí, estou de acordo. Gustan vos as obras de teatro? Claro, galego máis. Pois que saibades que Luisa Villalta foi unha muller polifacética que ten obra dramática. Sí, escribiu 4 pezas teatrais. Concerto para un home só, O representante, O paseo das esfinxes, Os 12 anos da guerra e As certezas de Ofelia. Unha fenómena esta Luisa. Que mágoa que isto xa estea a rematar. A continuación, a clase de sexto B vai interpretar unha obra chamada As nenas serán o que queiran ser, de Raquel Díaz Requera. Agora imos lembrar aquelas nenas que querían voar moi alto. Violeta. Eu sou unha nena intrépida, intelixente, alegre. Acabo de cumprir 8 anos e sigo voando polo patio de recreo coa miña nave espacial. De momento, quero ser marciana. Estou segura de que serei todo o que queira ser. Adriana. Ademais de ser piloto, penso inventar un vehículo capaz de dar a volta ao mundo nun pispazo. Ximena. Escribo contos nos que as protagonistas son nenas valetas e soñadoras como a min, e non rendíndome na miña fan de escribir novelas máis bonitas da historia universal. E Martina. Eu sempre quise ser clarinetista, pero agora decidí que serei directora de orquesta. Imagínome recorrendo os teatros e auditorios de todo o mundo. E como elas, todas as nenas que se desprenderon das pesadísimas pedras da banda de Non o conseguirás, agora voan moi alto coas súas as invisibles. Unhas as que o señor, se queres podes, telle cuidadosamente. Eu teño estas as invisibles para que ningunha nena quede sen elas e poda levar o seu propio voo. Pero os membros da banda de Non o conseguirás están rabiosos dende aquel día na que os fallaron. Isto non vai quedar así. Arr! Que se creron? Non soporto as canenas e miro nos espellos tal e como son en realidade, e non como eu quero que sexan. Escandalízame que as nenas non queran confianza en princesas rosas e educadas. Sáeme fumo das orellas cada vez que unha nena atreves a soñar con historias que eu creo que son solo para nenos. Ocupareime de que todas as nenas vexan e escoiten os centos de miles de mensaxes que unha e outra vez encontrarán en todas partes. Nos anuncios da tele, na publicidade da radio, nas fotos das revistas. Pronto entenderán que ao crecer e converterse en mulleres deberán preocuparse polo seu aspecto, polas cremas rejuvenecedoras, polas dietas adelgazantes, pola roupa que está de moda. Teño un plan. Deixémolas crer que poden voar, pero ata onde poderán levar o voo? Nós encargarémonos de que sexa pouquiño, de que non logren chegar moi alto. Elas serán felices coas súas as, e nós saberemos que estas non lles servirán para chegar moi alto. Xa veredes, será fácil. E, dicindo isto, chasquea os seus dedos e inmediatamente os novos 4 membros da banda aparecen. Preséntovos a don que nada cambie. Ao señor Inseguridade. A terrible Doña Fragilidade. E a señorita Ideal. Imagínome que vos preguntaredes por que veñen cargados con estas nubes tan negras e espesas. Por que? Porque son unhas nubes imposibles de traspasar. Xuntas e colocadas a certa altura, converteránse nun teito que impedirá que as nenas poidan elevarse demasiado. As súas as só servirán para voar baixiño. Voarán só ata onde lles permitamos. Ja, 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 ja. Así que poñámonos a traballar. A inteligencia non pode verse, aparece así, e entre susurro e susurro é como vou colocando un par de nubes no ceo, van as nenas que, sin darse conta, empezan a preocuparse polas mulleres dos anuncios, perder un kilo, ter unha melena perfecta, ter unhas penas bonitas.
Eu son a señor Inseguridade e grazas aos señor Reflexos ocupo de que as nenas ao mirarse nos espellos teñan e digan pensamentos negativos sobre o seu corpo. Mírate, eres rara, non vas pertencer a ningún grupo, te vas a quedar fora, actúa, pensa e viste como as demais, non sexas única, nunca sexas única. E así foi como puxen outras nubes densas e retorcidas desas que non deixan ver nun raio de sol no ceo de outras moitas nenas. Para dicirlles que dende sempre os nenos voaron moito máis alto que elas. Os nenos sempre foron os científicos, os presidentes das nacións, os directores de orquesta. Por cada muller que destacou en algo, xa hai 1000 homes que xa fixeron antes. A vida é así, pa que cambiala? E o ceo de outras moitísimas nenas vanse cubrindo por un montón de nubes negras e escuras que colocou o malvado Don que nada cambie coa axuda do seu amigo señor Desigualdade. Mentres exista o machismo, eu seguirei feliz. Elas deben ser menos ca nós. A súa palabra non conta. Non merecen os mesmos dereitos ca nós. Sempre terán que facer o que nós lles digamos. Por último, baixo a atenta mirada do perverso señor Ita, entra en acción a astuta Dona Fragilidade. Eu o teño fácil. Bástame con que as nenas xoguen aos xogos que na maioría de catálogos de xoguetes teñen para el. Vedes como deben de ser as nenas? Sodes delicadas e débiles. As nenas non van soas. As nenas non ocupan o centro ou patio. As nenas non toman as decisións e, sobre todo, non soñan con algo que non poderán ser. E tal e como tiñamos previsto, é como vou colocando outro montón de nubarróns que se impiden que moitas nenas non cheguen tan alto como desexan. E en pouco tempo, aunque as nenas teñan as súas as invisibles, aunque xa non carguen pedras, non poden voar tan alto como se lles antolla, xa que esas nubes densas e retorcidas colocadas por os malos malísimos fixeron un teito que parece imposible de atravesar. Pois moi ben, xa voades, pero moi baixiño. Sen dúbida, logramos o seu obxectivo. Pusimos límites aos seus soños e, sin embargo... Non pode ser. Nunca haberá teito para os nosos soños. A miña beleza e a miña inteligencia. E ese grito anima as súas amigas a mover as súas as con todas as súas forzas, tanto que fan un remoíno de aire que desequilibra a señorita ideal. A vosa beleza e a vosa inteligencia. A nosa beleza son os nosos soños. Non queremos ser nin guapas, nin feas, nin altas, nin baixas, nin gordas, nin fracas. Queremos voar alto. Ao escoitar o subido do vento e as voces das súas amigas, algunhas nenas tamén voan hacia o seu encontro. Pero antes de que susure nada que poida cobardar a nena, encóntrase con Violeta mirando de fronte e dicindo: Son única, decátaste e gústame ser diferente. Todas somos distintas, non temos medo a ser desiguais. Todas somos distintas, desiguais e únicas. Tantas as movéndose a unísono fan que o remoíno de aire xire con tanta forza que estou a punto de caerme. Algunhas nenas, ao escoitar o asubido do vento e as voces das súas amigas, tamén voan hacia elas. Podedes crer? Non soporto as protestas as pequenas e a condoir tanto escándalo. Estou a piques de cantar a canción do non cando Violeta, Martina, Ximena, Adriana e varias amigas máis comezan a cantar a canción do sí. As nenas sí, chegan da queren chegar. As nenas sí, toman decisións. As nenas sí responden sí. Voan alto! Ao escoitala, moitas máis nenas súmanse a melodía e todas esas movéndose a vez fan que o remoíno de aire leve a cabalo da fragilidade. Que está pasando aquí? Ti serás piloto, ti científica, ti inventarás a vacina contra o medo. As nenas poden ser pilotos, científicas, inventoras, escritoras, directoras de orquesta, incluso marcianas como a min.
O vento é cada vez máis forte polo bater as ás con mil bigotes. E tanto sopra o aire levando o coleteo que pasou o que tiña que pasar. Aquelas nubes densas e retorcidas colocadas polos malos malísimos vanse alexando e mentres máis forte aletean as nenas, máis lonxe vanse as nubes. Os membros da banda de Don Non o conseguirás estamos furiosos. Levámonos as mans á cabeza sen saber que facer. Non hai pedras, nin nubes, nin carga, nin límite para as nenas como elas. Primeiro eran 4, pero nun momento xuntáronse 20. Agora xa son 100, e tal un cedo serán todas as nenas e nenos do planeta, porque a ninguén gustalle que lle recorten os seus sonos. O ceo parece case despexado sobre as cabezas de Violeta, Adriana, Martina, Ximena e varias amigas máis que volven a voar libremente. Chegará o día no que o poderoso e incesante movimento de tantas ás elevará un aire que levarase todas as nubes máis alá de calqueira horizonte, deixando un ceo limpo e azul. Será o día no que todas as nenas eleven o voo e chegarán tan alto como queiran, levadas polos seus soños, sabéndose capaces de todo o que se propoñan.